A Xunta de Galicia ten previsto millorar a situación da estrada priorizando o acceso dende Lindín ata Mondoñedo. Temos en este momento, como dixen, a piques de rematar a redacción do proxecto. Estamos á espera de que o Ministerio de Fomento remate as reparacións como consecuencia dos desperfectos ocasionados nesa estrada como consecuencia das obras. Tamén o Ministerio deberá vai rematar as obras complementarias para a canalización das augas pluviais que está previsto que estean rematadas no mes de xuño e xullo, e, polo tanto, a partir desa data, cando rematen esas obras complementarias por parte do Ministerio, a Xunta de Galicia acometerá esa actuación que vai permitir que Mondoñedo non somente teña a disposición as dúas entradas actuais dende a A8, sino que dispoña dunha estrada totalmente reparada que é a Lugo 124 dende Lindín ata o centro urbano de Mondoñedo.